Benvidos a un novo episodio de Entre letras e lembranzas. Hoxe imos mergullarnos na vida e na obra dun dos grandes nomes da cultura galega, Ramón Otero Pedrallo. Escritor, xeógrafo, político, intelectual e, sobre todo, galeguista convencido. Otero Pedrallo foi unha figura clave no século XX para entender quen somos como pobo. Neste episodio percorreremos os fitos máis importantes da súa vida, a través dos ollos da súa compañeira incondicional, doña Josefina Muñoz Bustamante, Dona Fita, para os amigos, quen ofreceuse hoxe a participar neste episodio. Grazas, señora Bustamante, por estar aquí con nós. Boas a todos. Gustaríame comezar dando as grazas, de corazón, por abrirme este espazo no podcast. Falar del, lembrar o seu pasado por este mundo, é para min máis cunha honra, é unha forma de manter viva a súa voz, o seu pensamento, o seu amor por Galicia. A historia do meu Ramón comeza nun lugar moi especial de Ourense, nunha das rúas máis céntricas da cidade. Sempre me falaba da Rúa de Paz con moito cariño. Contaba que, a finais do século XIX, era unha rúa elegante e señorial, chea de fidalgos, artesáns, boticas e tendas con historia. Dicía que nacera no segundo andar do número 25, nun cuarto cunha luz especial que lle quedou gravada para sempre na memoria. Aquela casa era do seu avó materno, un home moi importante no Ourense, e allí viviu a súa infancia tranquila, chea de curiosidade. Sempre entre o bulir da cidade, ese recendo a papel e madeira bella que tanto lle gustaba. Aquela luz, aquela rúa e aquela casa marcaron o seu carácter para sempre. Boca Ribeira. O día do seu nacemento, o 5 de marzo, coincidía cunha festividade que lle quedou moi dentro, o día de Santo Adrián. Encantáballe xogar cos nomes, e Adrián converteuse no seu alter ego literario. Sempre dicía que ese nome era como un espello da súa alma en distintos momentos da vida. Así naceron Adrián Solovio, Adrián Soutelo, Adrián Silva. Todos eles tiñan un pouco del, e sempre escolleu apelidos vinculados aos seus avós, como se fose unha homeaxe silenciosa á súa historia familiar. Era fillo único, e iso fixo moi apegado aos seus pais. O seu pai, Enrique, era médico e moi respectado na cidade. Ramón admiraba nel a súa sabedoría e, sobre todo, o valor que tivera para defender a Curros Enríquez cando ninguén se atrevía. Aquel xesto marcou ao pequeno Ramón, que dicía que o seu pai lle ensinara a pensar por si mesmo. A súa nai, Eladia, era unha muller forte e decidida. Quedou viúva moi nova, con só 45 anos, pero colleu as rendas da casa, das contas e das terras de Trasalba, sen que lle tremera a man. Ela quería que o Ramón fose abogado, como seu avó, e por respecto a ela matriculouse en Direito, aínda que no fondo o seu corazón pertencía ás letras e á xeografía, que era onde realmente vivía. Tamén me falaba con moito arimo da súa avoa paterna, Mamá Tenta. Aínda que non era a súa avoa biolóxica, pois a verdadeira morrera antes de que el nacera e don Antonio Otero casara de novo, Mamá Tenta foi unha figura que o arroupou dende pequeno. Pasou moitas horas o seu carón en Trasalba, escoitando as historias que lle contaba en galego, cheas de lendas, pazos, monxes e xente da aldea. Esas historias foron a semente da súa obra literaria. Dicía que moitas das cousas que escribía non tiñan que ser inventadas, porque xa lles contara a Mamá Tenta con máis maixa que era el libro. Entre Ourense e Trasalba foi medrando, sempre rodeado de cuidados, libros e afecto. Era un rapaz moi intelixente e curioso, que destacaba como estudiante. Con 10 anos entrou no instituto, o antigo Faino, no Centro Provincial de Instrucción, que hoxe leva o seu nome.
Ali coñeceu a mestres que lle abriron camiños, como Marcelo Macías, Moreno López ou Padilla, e naceu nel unha paixón profunda pola xeografía. Gardaba con moito garimo o recordo daquela merenda con Emilia Pardo Bazán, cando el e Florentino López Cuevillas foron escollidos como representantes dos estudantes ourensáns. Ian vestidos con traxes de mariñeiros azuis, e sempre contaba esa escena cun sonriso cheo de orgullo e timidez. Emilia impresionouno polo seu saber e pola súa forza. Tivo unha infancia feliz, pero non todo foron luces. En 1904 faleceu o seu pai. Ramón tiña só 16 anos e de súpeto tivo que facerse home. Están as nubes chorando por Sentiu a responsabilidade fonda de cuidar da súa nai, da casa e seguir adiante. Recordo que pouco despois recolleu o premio académico, vestido de loito, coas mans tremendo e os ollos brillantes. Non sei se de dor ou de esperanza. Pero Ladia non se deixou vencer e empurrouno para que seguise estudando. Grazas a ela e a súa propia determinación, Ramón marchou a Madrid en 1905. En Madrid empezou direito, como quería a súa nai. Pero non puido resistirse e matriculouse tamén en filosofía e letras. Foi ali onde se sentiu realmente libre. Vivía en pensións céntricas e fíxose socio do Ateneo Científico, Literario e Artístico. Lembraba sempre con cariño as horas pasadas na biblioteca do Ateneo, lendo e estudando. Foron anos felices, cheos de cafés, concertos e paseos con amigos, como Primitivo Rodríguez Sanjurjo, un poeta e narrador ourensán que coñecería no Café Universal. No verán de 1911, Ramón regresou a Ourense, coas dúas carreiras rematadas, e preparouse para as oposicións de profesor de ensino medio. No Café Royalty reuníanse con Vicente Risco, Florentino López Cuevillas e Primitivo. E en 1914 fundou o Ateneo de Ourense, colaborando como tesoureiro e participando na Comisión Provincial de Monumentos. En 1917 lanzou a revista La Centuria, revista neosófica, que despois derivaría na revista Nós. Foi nela onde publicou os seus primeiros artigos, La confesión del hombre culto e Cartas espontáneas. Anos despois, coñecino en Santander, na súa etapa como catedrático. Nunca namorei dun home como fixen del. Para os demais, podería parecer serio e intelectual, pero comigo era un home apaixoado e amoroso. Casámonos o 6 de agosto de 1923, na igrexa da miña aldea, en San Vicente de Toranzo. E a nosa lúa de mel viaxamos a París, Bruxelas e Gante. Foron anos de moito traballo e entrega á cultura galega. Non tivemos fillos, pero iso non nos impediu mergullarnos de cheo na nosa terra.
Gustáballe pasear moito, observar a naturaleza e vivir entre a salva. Sempre coa cultura galega como o seu primeiro gran amor. En 1919, tras varios intentos, aprobou as oposicións e tomou posesión no Instituto de Burgos, pero pouco despois logrou permutar a praza por Santander, ata que conseguiu o destino definitivo en Ourense en 1921, como catedrático de Xeografía e Historia. En 1920 saíu o primeiro número da revista Nós, chamada a ser o gran órgano cultural da literatura galega, anterior á Guerra Civil. En 1925 ingresou no Seminario de Estudos Galegos e gañou un premio coa súa novela Pantelas, Home Libre. En 1929 entrou na Real Academia Galega e no 36 leou a súa tese doutoral en Madrid, As orixes da Galiza moderna, que lle valeu un sobresaínte. No ámbito político, a súa incorporación ao nacionalismo foi lenta, pois durante anos só tiña ollos para a literatura. A súa primeira actividade política foi en 1917, cando acompañou a Risco, Nogueirol e Lousada Diéguez a recibir o político catalán Francesc Cambó, en Monforte. Influenciado por Lousada, comezou a implicarse, pero aínda tardaría en entregarse de cheo. No tema das asambleas nacionalistas, non tiña moito interés por participar. De feito, non asinou a primeira Asamblea Nacionalista en 1919, nin estivo presente na segunda Asamblea de 1919, aínda que aderiu dende Santander. Con todo, apoiou a candidatura regionalista de Lois Portero Garea en 1918, pero foron derrotados a noite das eleccións. Ramón viu a chegada da República como unha oportunidade para a autonomía de Galicia. En 1930 fundou o Partido Nacionalista Republicano de Ourense e foi elixido deputado, defendendo un modelo federal no Parlamento de Madrid. Defendeu a autonomía de Galicia, a cooficialidade das linguas galegas e castelán e a reforma que lle permitise a transferencia dos servizos públicos estatais a Galicia. Pese a disentir nas propostas do Partido Galeguista no tocante do laicismo do Estado, Otero acatou as decisións da maioría e non abandonou o partido. Participou activa e lealmente na campaña do plebiscito do Estatuto e compartiu a alegría no triunfo acadado no 28 de xullo de 1936. Pero a felicidade non duraría para sempre. O día do levantamento militar pasamos moito medo. Sabíamos o perigo que corríamos. Nunca me fun do seu lado, pero pude non ver pasar as noites preocupados polo noso futuro. Ramón debeu enfrontarse ao asesinato e ao exilio de moitos dos seus camaradas e comprobar en carne propia como o seu conservadorismo e defensa da República e da religión católica non van ser suficientes para evitar a incoacción dun expediente de responsabilidades políticas que rematará coa súa separación da cátedra no Instituto Ourensán. Por sorte para nós, a nosa vida non correu perigo directo cando estalou a guerra, pero un ano despois do inicio da Guerra Civil, o meu marido recibiu unha orde do novo poder franquista, obrigando a cesar como profesor do instituto. Durante máis de 11 anos, ao 8 de novembro de 1948, estivo privado do dereito de impartir as aulas. Nos anos inmediatamente posteriores, nun arrebato de dignidade e coherencia, negouse a solicitar formalmente o reingreso no corpo dos profesores, pese ás constantes peticións gubernamentais. Sempre dicía o mesmo, con esa teimosía que tanto admirei. Nunca pedira que lle quitasen o traballo, así que tampouco pediría que lle devolvesen. De aí o orgullo do meu amor. Con ese espírito conquistoume e con el morreu. Foron anos economicamente difíciles para a familia. Sobrevivimos grazas aos beneficios que daban as terras de Trasalba e a venda de parte importante do noso patrimonio. A dura situación da época, unida á represión, impedíalle ademais continuar escribindo en galego,
pero era incapaz de calar, así que escribía en castelán, moitas veces asinando cun pseudónimo, porque non soportaba usar o seu verdadeiro nome en textos redactados nunha lengua que se sentía imposta. Pasaba longas temporadas entre o piso da Rúa da Paz, en Ourense, e a casa familiar de Trasalba, vivindo discretamente retirado, envolto nun silencio que lle impedía calqueira manifestación pública. Foron anos de moita tristeza e frustración para el, especialmente cando recibía noticias dos testigos tráxicos de moitos dos seus amigos. Para distraerse, pasaba os días concentrado no estudo, na literatura e na escritura. A partir de 1946, comezou tímidamente a asinar textos xornalísticos co seu verdadeiro nome e un ano despois redactou os artigos de Parradoiro. Esa sección periodística no xornal composterán, La Noche, supuxo a súa lenta recuperación como escritor galego. Lembro que un ano despois invitáronos a celebrar o Día de Galicia no Centro Galego de Bos Aires. Ese viaxe fixo que revivira, de verdade. Foi inmensamente feliz aí, reencontrándose cos seus vellos amigos exiliados, e aproveitou para organizar con eles a edición dos 3 volumes de Historia de Galiza. Tan digno como era o meu home, no 1949 tivo a osadía de aproveitar unha homeaxe ao poeta Valentín Lamas Carvajal para falar en galego nun acto público. Esa mañá estaba calado, máis do habitual. Sempre me consultaba, aínda que fora para practicar os seus discursos, pero ese día non me dixo nada. Foi a súa pequena sorpresa para min. Na inauguración do busto, onde tamén había representantes do réxime, tomou a palabra e falou en galego. Eles tomarono como unha afronta e unha ultraxe. Eu, que sempre foi máis cauta ca el, enfadeime moito cando chegamos a casa. Levaba só un ano de ter recuperado o seu traballo e negábase a ver o perigo que nos puxera a ambos. Tan deimudo como era el... Pero sei que foi un momento clave e vi uno nos ollos cando baixou do estrado. Sempre pensei que os seus anos máis felices foran os da universidade, pero non só cando estudaba de mozo. Estando a piques de cumprir os 62 anos, en abril de 1950, presentouse ás oposicións para ser profesor de Xeografía e Historia na Facultade de Filosofía e Letras da Universidade de Santiago de Compostela. Cando obtivo o voto unánime do tribunal e soubo que era catedrático, vin no seu rostro a ledicia dun rapaz. O 17 de outubro dese ano, ás 10 da mañá, impartiu a súa primeira clase no aula número 1 da Facultade de Santiago. Instalounos no Hotel España, na Rúa Nova, e iniciamos unha nova etapa que sempre lembraba como os anos máis felices da súa vida. Viña todos os días ilusionado despois de dar clase aos seus alumnos. Recuperamos a esperanza, e o volver a animarse a escribir foron momentos moi especiales para os dous. Tamén, en 1950, cubriu outro dos seus soños, presidir a Asamblea de Constitución da Editorial Galaxia. Chamábanlle o patriarca das letras galegas. E estaba tan orgulloso, comprometéndose todos a fondo a recuperar o noso idioma naquela época tan escura. Moitas horas lle puxo, pero sobre todo, moito amor. Foron anos fecundos, nos que se asinou gran cantidade de traballos, entre eles, o Libro dos Amigos, en 1953, unha colección de dedicados bocetos biográficos de amigos e compañeiros falecidos na dictadura. Escritura co seu corazón enteiro. Aínda que se dedicaba a escribir e dar clase, sempre tiña tempo para disfrutar dunha boa tertulia. Pasaba as tardes con moitos estudiantes no Café Español, da Compostela, Rúa do Vilar, escoitando as súas disercións. Algúns destes mozos conseguiron o que eu nunca lograra, convencelo de publicar un libro de poemas. Alí naceu Boca Ribeira, Poemas para ler e queimar.
o único poemario editado en vida por el, porque sempre se mostraba reticente a dar a coñecer os seus versos. Eu sempre animei a facelo, pero non me fixo caso, ata que chegaron eses rapaces cheos de ilusión. Mais non todo foron boas noticias daquela época. O meu Ramonciño estaba moi unido a súa nai, que morreu con case 100 anos. Pasouno moi mal. E pouco antes, no ano 50, morrera tamén o seu querido amigo Castelao. Moitos pasamentos que escureceron aqueles anos felices. O 5 de marzo de 1958, xusto o día que cumplía 70 anos, pronunciou a súa última conferencia como profesor universitario, porque obrigaron a xubilarse. Se fose por el, morrería aí, dando clase. Reuniu no parafino da Universidade de Santiago a centos de persoas chegadas de toda Galicia para escoitar a súa última lección. Eu tamén fun. Dirixiuse en galego a todos, como nos dixo, porque lle pedira un estudante. Daquela disertación, titulada Unha visión xeral de Galicia, converteuse nun acto multitudinario de afecto e despedida. Ao xubilarse, mudámonos a Transalva, e a nosa casa converteuse nun lugar de encontro para intelectuais, mozos e vellos. Organizábamos comidas e ceas até altas horas na noite, conversas profundas e risos compartidos. O 8 de xullo dese mesmo ano, nun nutrido grupo de intelectuais galegos, viaxou ata alí para facerlle entrega dun libro de homeaxe polo seu 70 aniversario. Nunca esquecerei a súa cara de emoción aquel día. Tamén se publicou en Caracas outro volume homeaxe titulado Ramón Otero Pedrallo, a súa vida e obra. Naqueles anos tamén viaxaba moito a Santiago. Quedaba na casa do médico García Sabel, na Rosaleda, e reuníase con amigos e estudiantes, organizando a actividade cultural galega. En 1959, lembro estar con el en Trasalba, cando rematou O señorito da Reboraina, que se publicou no ano seguinte, converténdose na primeira novela en galego tras a Guerra Civil, e a última que entregaría en vida. Escribiuna con humor, recreando a vida de don Juan Manuel Pereira, o fidalgo de Reboreda. Uns anos despois, no 66, redactou en castelán unha voluminosa Historia da Arte Universal, asignada co pseudónimo de Cerro de los Llanos, unha traducción ao castelán do seu propio nome galego. Tamén dedicou o seu libro enteiro a unha visión da ben querida cidade de Santiago de Compostela. Nunca esquecerei a súa cara cando no 73, no hotel de San Martín de Ourense, un grupo de amigos organizou unha homeaxe polas nosas bodas de ouro. Por expreso desexo del, os convintes fixérono en galego. Foron 50 anos maravillosos, non sempre fáciles, pero aquel día rememoramos todo o noso amor e camiño que fixemos xuntos. Pouco tempo despois, eu morrín, tras pasar moitos meses enferma na cama, e a pesadumbre do meu compañeiro incondicional derivou no seu propio pasamento. Trasalba é un vento nos aros e nas vidas, nos agros e nas vidas. O 10 de abril de 1976, cando o reloxo da Catedral Ourensá daba as 8 da mañá, o meu Ramón faleceu na nosa casa da Rúa da Paz. O seu funeral foi increíblemente multitudinario, con xente chegada de toda Galicia,
para despedir o patriarca das letras galegas. Quixo ser enterrado co hábito franciscano e envolto na bandeira galega, no cemiterio de San Francisco, xunto comigo e a súa nai. Na nosa lousa aínda pode lerse: acouga no amor dos galegos e na paz de Deus. E así foi o final dunha vida intrépida, vivida con dignidade e entrega ata o último alento. Dende o equipo deste podcast, queremos agradecerlle de todo corazón a dona Fita por prestar a súa voz para explorar a vida e obra de don Ramón Otero Pedrallo, dende unha perspectiva máis íntima e persoal. E grazas a vostedes, queridos ointes, esperamos que disfrutedes deste capítulo e non esquezan sintonizar o noso próximo episodio de Entre Letras e Lembranzas, onde exploraremos en profundidade a obra de Arredor de sí, unha peza clave para entender a transformación e compromiso de Ramón Otero Pedrallo no seu ideario galeguista. Ata o próximo día.